Os veciños afectados pola vaga de roubos de Vilalonga van manter unha xuntanza a tres co Concello de Sanxenxo e a Subdelegación do Goberno en Pontevedra. No encontro porán sobre a mesa a situación de inseguridade que se vive na zona por mor dun delincuente reincidente o que se lle contabiliza máis dunha vintena de roubos nos últimos meses. Que tal, saudos? O reforzo da presenza policial por Vilalonga seica non é suficiente para deter este ladrón. De contado vemos máis detalles. Agora imos cos titulares. Os emigrantes retornados do Barbanza participarán este venres en Ourense nunha mobilización convocada a nivel autonómico. Ramiro Carregal doa 30.000 euros a Oncomed para a investigación contra o cancro. A axuda nace con vocación de continuidade. Cáritas Interparroquial de Arousa quere darlle visibilidade ás persoas en fogar a través dunha campaña promovida dende a Casa da Acollida de San Cibrán. A organización humanitaria pide unha maior concienciación social para que ninguén se teña que... Xa está aquí o Black Friday, a popular xornada de descontos que naceu nos Estados Unidos. Despois damos unha volta por Vilagarcía a ver que opina a xente deste día de oportunidades. Bueno, pois arrancamos en Sanxenxo. Representantes do Concello e da Subdelegación do Goberno en Pontevedra manterán unha xuntanza cos veciños de Vilalonga vítimas da vaga de roubos. Vale o incremento da presenza policial na zona, os veciños din sentirse atemorizados por un coñecido delincuente que acumula máis dunha vintena de roubos. A vaga de roubos segue sacudindo Vilalonga. O clima de inseguridade que se respira entre os veciños mantense a pesar do reforzo da presenza policial na zona nos últimos meses. Para tentar poñerlle couto problema, o alcalde de Sanxenxo decidiu recorrer á Subdelegación do Goberno para que se implique no conflito. Dentro das posibilidades que temos, reforzamos desde a Policía Local con máis presencia policial na zona. Estamos en contacto con a Guardia Civil e, como antes comentabas, tamén estamos en contacto con a Subdelegación de Goberno. De feito, no día de onte, o propio alcalde se puso en contacto coa subdelegada e xa se coordinou unha reunión a tres bandas entre os perjudicados e a propia subdelegada. Esa xuntanza entre os veciños, o Concello e a Subdelegación podería celebrarse antes de que remate este mes, aínda que polo de agora non se pechou ningunha data. No Concello, entre tanto, din entender a preocupación dos veciños ante esta situación de inseguridade que se estende a establecementos da zona, como esta oficina de correos, vítima tamén dun roubo. Detrás de todo isto sei que está a mesma persoa, un delincuente reincidente detido e a continuación posto en liberdade xa en numerosas ocasións. Saben que é unha persona conflitiva, entón eu tamén o entendo. Se me pasara ao de miña casa, ademais, é unha zona é moi reincidente e demais, e hai cosas que a veces son inexplicables, pero la justicia funciona así. Ya repito, tanto la Policía Local como la Guardia Civil hacen lo humanamente posible. Entre os veciños máis preocupados por esta situación atombarse os que viven no edificio no que reside actualmente o delincuente. Nese inmoble sei que rebentou as pechaduras de 7 rochos na última semana. En total acumula máis dunha vintena de roubos con forza, incluindo locais e vivendas na Lanzado en Portonovo. A situación é tal que no pasado mes de xuño o Concello enviou unha carta ao xulgado que tramita as denuncias contra este delincuente para trasladarlle a preocupación e alarmismo dos veciños afectados. Hasta el propio alcalde, creo que a principios de verano, le mandó un escrito al juez correspondiente de este asunto y más esfuerzos, pues todos los que haga falta se harán y todas las reuniones que haga falta, pero no depende directamente ni de las fuerzas de seguridad ni de la propia alcaldía o del grupo de gobierno. Máis cousas, os emigrantes retornados do Barbanza participarán na manifestación convocada este venres en Ourense a nivel autonómico. O colectivo retorna así as movilizacións ante a falta de respostas das administracións. Tras 5 anos de loita na rúa, os emigrantes retornados afirman sentirse cansos pero non rendidos. Por esta razón, volverán a mobilizarse nunha gran manifestación convocada este venres a mediodía en Ourense. A plataforma do Barbanza fletará un autobús pro que xa quedan poucas prazas, polo que animan aos interesados en asistir a apuntarse antes do mércores ás 8 da tarde, cando remata o prazo. A pesar das boas impresións coas que voltaron de Madrid tras as xuntanzas coa Comisión de Facenda no Congreso e con representantes de Podemos e do PSOE, ven con amargura como a situación segue exactamente igual. Siguen aparecendo as notificacións, siguen aparecendo multas, sigue o problema como estaba. Antes, dende os partidos que agora forman goberno, decían que a culpa era de Montoro e de Mariano, e agora non sabemos se é de Montero e Marianito, pero as cousas siguen como está e nós retomamos as movilizacións precisamente para que se teña en conta precisamente a situación dos emigrantes retornados.
Ademais de aclarar os criterios e parámetros que regulan as obrigas fiscais para pensións cobradas no estranxeiro, seguen a reclamar que se equipare o límite de ingresos anuais que exime do IRPF o resto de traballadores, así como que se elimine o concepto de dobre pagador. Tamén demandan que se elimine a retroactividade e se devolvan de oficio as multas e xuros cobradas indebidamente. Que se devolva tamén de oficio as multas e os xuros ou intereses que se cobraron indebidamente, que se cobraron exactamente, nós levamos a conta 20 millóns de euros entre multas e xuros, 20 millóns de euros, e só se devolveron 13 porque hai xente que non quer saber nada, non quer ir á xusticia, non quer, está farta, e sabemos que quedan aí 7 millóns que os cobraron injustamente e que, por non meterse en líos, non piden a devolución. Por último, inciden na necesidade da gratuidade da Seguridade Social, posto que son moitos os pensionistas que teñen que aboar preto de 90 euros ao mes en concepto de asistencia médica por non ter convenio con España, os países nos que tributaron. O alcalde de Rianxo recibía esta mañá no Concello os alumnos traballadores dos 2 obradoiros de emprego que ten actualmente en marcha o municipio, tras a circunstancia de que Rianxo é un dos poucos concellos galegos que disporán este ano de 2 modalidades formativo-laborais impulsadas pola Xunta. Os 32 alumnos que forman parte dos 2 obradoiros cos que conta Rianxo xunto ao persoal docente foron recibidos esta mañá no Concello polo alcalde Adolfo Muiños. Ás portas da Casa Consistorial fixéronse a foto de grupo de rigor, unha instantánea para o recordo, que serviu tamén para dar por iniciado a súa experiencia formativa. Estamos moi satisfeitos, hoxe podemos ver como de súpeto 32 persoas van ter unha posibilidade de formación cun contrato pagado, son 32 persoas, 16 de cada obradoiro, uns estarán 6 meses, no caso da Escola de Garantía Xuvenil, Escola Obradoiro, e outros estarán 9 meses no caso do proxecto de pavimentación. En total serán 2 obradoiros diferentes, o Arcos Moldes 2 na especialidade de pavimentos e albanelería e o Carnero Valenzuela na especialidade de repoboacións forestais e tratamentos silvícolas. Ambos os 2 obradoiros son de 2 especialidades, un deles é de pavimentación, a Escola Obradoiro, Arcos Moldes 2, pavimentacións que se van desenvolver sobre todo na zona de Taragoña, se dera tempo de Taragoña virían para a zona da Martela e, en último caso, tamén algúns retoques no paseo marítimo. A Escola de Garantía Xuvenil, a Escola Obradoiro, vaise centrar en 3 zonas forestais, é un curso de aproveitamento forestal e técnicas de silvicultura, vai realizar e comezou xa os seus traballos na zona verde a carón do río Té, que separa o río Té do polígono empresarial, unha zona a recuperar de cerca de 600 metros interesante en canto ás especies que ali están. Como segunda zona de traballo teñen unha parcela municipal de aproximadamente 17 hectáreas que temos na zona da Pena Barral, e como último elemento, se dera tempo a desenvolver ao máximo o seu plan de formación, pois tamén estarían traballando na poda do arborado da propia Alameda de Rianxo do Campo da Riba. Trátase de 2 programas mixtos de formación e emprego destinados a sectores poboacionais diferentes, que lle dá aos participantes a posibilidade de acceder a un posto de traballo, ao tempo que se lle ofrece unha formación teórica e práctica de calidade, orientada ás necesidades reais do mercado laboral e vinculada tamén á obtención dun certificado de profesionalidade de validez nacional. Xa están en marcha as obras para dotar de rede de saneamento o lugar de Pedra do Pino na parroquia ribeirense de Corrubedo. Trátase dunha actuación moi demandada polos veciños desta zona moi próxima á Praia da Ladeira. Ata o momento o lugar carecía deste servizo a pesar de contar con gran número de vivendas. Está previsto que as obras estean rematadas no prazo dun mes. A empresa encargada da súa execución é Marqués de Marancán. Actuarán sobre un treito de 200 metros onde se instalarán 2 colectores. O importe da actuación rolda os 13.000 euros. O empresario Ramiro Carregal doa 30.000 euros a Oncomet. Estes fondos destinaránse aos distintos proxectos de investigación para identificar marcadores tumorais.
O fundador do Grupo Frinsa segue a contribuir á investigación contra o cancro. A súa colaboración con diversas entidades e o patrocinio dun premio oncolóxico súmase agora a doazón de 30.000 euros que ven de realizar a Oncomet. O Grupo de Oncoloxía Médica Translacional de Investigación Sanitaria de Santiago distribuirá estes recursos entre os proxectos que desenvolve para identificar marcadores tumorais que melloren o curso clínico dos pacientes. Esta doazón nace con vocación de continuidade. Así o manifestou o propio Ramiro Carregal na súa visita ás instalacións do Oncomet, acompañado pola xerente do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, Eloína Núñez, e o xefe de Oncoloxía e director do grupo, Rafael López. Este último quixo agradecer a xenerosidade e implicación do empresario con esta doazón, que permite reforzar a investigación oncolóxica como factor esencial para frear a progresión da enfermidade e mellorar a calidade de vida dos pacientes. Compre lembrar que hai 2 anos, Ramiro Carregal foi un dos principais colaboradores da campaña de micromecenado desenvolvida por Oncomet para o estudo de biopsia líquida, que tan bons resultados está a dar entre a comunidade médica. Cáritas Interparroquial de Arousa quere darlle visibilidade ás persoas en fogar a través dunha campaña promovida dende a Casa de Acollida de San Cibrán. A organización humanitaria explica que ninguén está libre de acabar nesta situación, polo que piden unha maior concienciación social para que ninguén se teña que ver na rúa. Esta silueta pode que sexa como unha persoa sen fogar, está aí preto de nós, pero pasa desapercibida. Esta é a esencia da campaña Estou tan preto que non me ves, impulsada por Cáritas Interparroquial de Arousa para conmemorar o Día das Persoas sen fogar, que se celebra o vindeiro domingo. A través de varias siluetas brancas colocadas en diferentes puntos de Vilagarcía, como Rabella, a Praza de Abastos ou o Centro de Saúde, preténdese chamar a atención sobre a realidade das persoas sen fogar. As siluetas están sendo custodiadas polos 9 residentes que a día de hoxe acolle esta casa de San Cibrán. Teñen colocadas unhas mensaxes en folios en blanco totalmente, non se sabe nin que é de Cáritas nin de calquera outra organización, e as frases que teñen en eses folios son frases aportadas polos participantes e as participantes daqui de San Cibrán. A campaña busca tamén sensibilizar a cidadanía porque o seguinte pode ser ti. Por esta razón, a Casa de San Cibrán organiza este xoves unha xornada de portas abertas. Abrir as portas é hacer ver, visibilizar que aquí pode estar cualquiera en un momento dado en una casa como esta, ¿no? Que a veces pensamos que es cierto tipo de gente y no es así. Hoy puede llegar cualquier situación, incluso gente que tuvo su vida muy normalizada algún tiempo puede llegar a estar en esta casa hoy en día. Nesta casa de acollida conviven arestora 9 persoas, incluída unha familia con nenos. Para conseguir poñer couto a esta realidade, Cáritas reivindica unha renta mínima e un xiro nas políticas de vivenda. Ampliando o parque de alquiler social, impulsando o equipamento público e promocionando o uso de vivendas vacías, regular o mercado de aluguer, crear unha tipoloxía específica de vivenda social para persoas sin hogar, que entendemos teñen que ter unhas características diferentes. Nesta casa de acollida, os residentes traballan con proxectos personalizados na procura da súa inserción na sociedade. Fano diariamente cun firme obxectivo, poder marchar cun emprego ou unha prestación social. De media, soeno conseguir o ano ou os 2 anos de chegar ao fogar de acollida. En España contabilízanse unhas 40.000 persoas vivindo na rúa. Dese total, en Vilagarcía contanse 12 nesta situación, as que ademais hai que sumar aquelas que viven en pisos patera, en coches ou mesmo en vellas autocaravanas. Este domingo celebrase o 25N, o Día Internacional contra a Violencia Machista. A Praza de Abastos de Sanxenxo acolleu hoxe a presentación da campaña da Xunta a prol da erradicación desta lacra. A violencia de xénero dille non. Que facer fronte á violencia de xénero? Son só algúns dos títulos dos folletos que a Xunta de Galicia está a poñer en circulación co gallo do Día Internacional en contra da violencia de xénero. A Secretaria Xeral de Igualdade e a de Comercio da Xunta de Galicia estiveron este martes en Sanxenxo para presentar na Praza de Abastos da localidade a campaña do vindeiro 25N. Concretamente esta aquí nos cederon un pequeno estanque delas, donde aparte da campaña gráfica da Xunta tamén temos trípticos de información para todas aquelas mulleres, para todas aquelas persoas que queran información, se todavía non deron o paso, se son usuarias ou coñecen algunha persoa pois que sepan a onde acudir. A representante dos praceiros de Sanxenxo sinalaba que despois dos esforzos das xeracións anteriores por conseguir que esta lacra desapareza, lamenta que aínda a día de hoxe sexa necesario este tipo de campañas. Que xa non debía de existir isto, que xa debíamos de estar noutro paso, noutro nivel, arriba, porque o que decía, que nós fomos generación que luchamos moito pola igualdade.
Dende o Concello recordan a todas as mulleres que non saiban onde acudir que na vila hai un centro de información á muller. Que o Centro de Información ás Mulleres que está aquí en Porto Novo, recordar que ali estamos, que ali prestamos todo o ano axuda, que é o punto máis lila que podemos ter en Sanxenxo, é o CIN, que sempre que necesiten algo ali estaremos encantadas de atendelos, que temos atención psicolóxica e asesoramento xurídico pois para todas as mulleres que sufran. A responsable de Comercio da Xunta de Galicia sinala que a actividade das prazas de abastos da comunidade permite chegar a máis xente nun espazo curto de tempo. O labor que fan as prazas de abastos, de compromiso coa sociedade, de como fan pobo, de como se entregan, con causas como esta, pois levantan a voz, xa decíamos, prácticamente nas prazas hai unha gran maioría de mulleres traballando, pero tamén mulleres que acuden a elas. Recordarlle aquela que o poida necesitar que están á súa disposición os teléfonos como o 091, o 062 e incluso o 112. A Pobra acollerá este vindeiro xoves unha xornada de educación e sensibilización ambiental. A actividade será realizada por alumnos de cuarto da ESO do Instituto da localidade. O programa de educación ambiental A Nosa Ría do Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro da Ría de Arousa recalará o próximo xoves na Pobra, cunha xornada de educación e sensibilización ambiental. A actividade que será realizada polos alumnos de cuarto de ESO do Instituto da localidade xirará arredor dos residuos plásticos. Esta actividade se vai levar a cabo o xoves 22 e vai participar alumnado do IES da Pobra do Caramiñal, concretamente o alumnado de cuarto da ESO. E se van facer dúas actividades. Unha será unha charla teórica no propio instituto sobre a situación xerada polos microplásticos nos océanos. Son insolubles en auga, co cal flotan, pero están en todas as masas oceánicas e, debido ao seu tamaño, facilita que entren na cadena trófica de distintos animais. E, aparte, outro dos seus grandes problemas é a persistencia no medio. Estamos falando de moitos anos de tempo para que se cheguen a deteriorar e que cheguen a desaparecer. A saída á praia verase condicionada polo tempo. No caso de chuvia, a sesión desenvolverase nas aulas. Xa está aquí o Black Friday, a popular xornada de descontos que naceu nos Estados Unidos e que viu para quedar. Nos fomos ata Vila García para preguntarlle á xente se van a aproveitar as ofertas deste vindeiro venres. Na conta atrás pro Black Friday, moitos xa pensan nos descontos e oportunidades que van a topar nesa popular xornada que chegou para quedar. A roupa e os produtos electrónicos son do máis demandado. Con todo, no Venres Negro todo ou case todo está en promoción. Unha tentadora oportunidade que moitos non queren desaproveitar. Pues non sei, lo típico, ropa, cosas así que bajan bastante, entonces bueno, está bastante bien. Igual sí, pero non sei, depende, probablemente sí. Pero sí que aproveitaremos. Así é todo, a responsabilidade parece estenderse. Moitos aseguran que non se senten atraídos polo Black Friday e que prefiren mercar as cousas cando realmente lles fan falta. Non suelo, dame igual ese día. A verdade é que calquer día da semana vou para comprar. Habendo cartos. Penso que non hai tantas ofertas, de calquer día normal, a mellor algunha cousa que sí poda haber, pero tamén veces non necesitas e penso que gastar por gastar tamén a mellor cando non necesitas, sabes? No voy a comprar nada esta temporada, va a ser, vamos, Navidad y puntualmente. Voy a hacer solo regalos en Reyes, así que no llego. Mira, a mí tanto me da quitar ahora que quitar despois, total, pouco diferencia vai haber, e mellor seguramente que o material que hai non é como o que está ahora, digo, no cuidado, sin ofender a nadie. Yo procuro comprar cuando hace falta y ya está, pero bueno, si hai algo que me guste. E outros, aínda querendo ir de compras, escollen quedar na casa, sobran as ofertas, pero faltan cartos. Dá moi pouca pensión, entonces non nos chega. É o que hai. O Black Friday é original dos Estados Unidos, celebrase no día seguinte a Acción de Grazas e marca lá o arranque da campaña de compras de Nadal. Esta tradición consumista, agora importada ao noso país, vai se celebrar este vindeiro venres. Bueno, na nosa páxina web canalriasbaixas.com temos en marcha unha enquisa na que lles preguntamos a súa opinión sobre o Black Friday. Poden participar ao longo de toda esta semana. Continuamos con máis cousas. Os pequenos de hoxe serán os maiores do mañá. Hoxe en Vila García foron precisamente eles os que tomaron a palabra. Coincidindo coa celebración do Día Universal da Infancia, Rabella celebrou, como cada 20 de novembro, un pleno infantil.
Lucas García foi por unha mañá o alcalde de Vilagarcía. Este pequeno do Colexio Sagrada Familia saiu vencedor da segunda votación que se realizou hoxe no Pleno Infantil de Vilagarcía, no que os pequenos ocuparon os sillóns da Corporación Municipal para dar conta de diferentes mocións relativas aos dereitos da infancia. Como alcalde, gustaríame darvos as gracias a todos polas vosas propostas. Será para min un honor representar e defender todas as propostas aquí expostas. Un total de 130 rapaces alumnos de quinto e sexto de primaria pertencentes a 4 centros educativos do municipio participaron na 23ª edición deste evento que ten como finalidade promover a participación dos menores na vida social e política do seu entorno. O alcalde da vila, Alberto Varela, deixou por un sintres a alcaldía para saudar a estes pequenos e valorar positivamente esta actividade, ademais de recordarlles unha boa lección. Escoiten. Nós tamén en moitas ocasións pois cometemos erros, hai que volver a votar. Eso nos pasa a calqueira, é unha boa lección que aprendí, chedes que a democracia é así, que as decisións as tomemos que tomar entre todos. Cando se toman decisións se cometen en moitas ocasións moitos erros, pero o importante é saber rectificar. No transcurso do pleno desta mañá, cada centro presentou a través dos seus concelleiros unha moción sobre un determinado dereito. A Lomba falou de igualdade, a Area Longa sobre a discriminación, o Sagrada Familia sobre a educación e as Cardias sobre os dereitos recoñecidos de todos. A igualdade de xénero é un principio constitucional que estipula que homes e mulleres son iguais ante a lei. Da igual se falas español ou inglés, catalán ou vasco, e galego ou castelán. A educación primaria é necesaria porque permite ás persoas desenrolar a súa personalidade e as súas capacidades físicas e intelectuais. Sen dúbida, unha mañá lectiva moi necesaria para que os cativos comprendan a axenda política e os seus procedementos á hora de mandar ou lexislar. Como xa lles dicíamos ao comezo desta reportaxe, non esquezan que os cativos de hoxe son os maiores do mañán. E xa están á venda as entradas para o xantar da terceira idade da Pobra que se celebrará o vindeiro venres día 30 de novembro no Pabillón de Venecia. Os interesados en reservar dispoñen de prazo ata o vindeiro día 26 deste mes. Os maiores da Pobra teñen unha cita o día 30 de novembro no xa tradicional xantar de confraternidade que organiza o Concello. Creemos que é unha actividade que se ten que manter no tempo, sabemos que moitas veces hai certa polémica destas comidas, pero creo que igual que se fan actividades para xente xoven, pois creemos que isto que é unha actividade pois moi demandada pola veciñanza, pois creemos que é de recibo que podan ter tamén esta xuntanza para xuntarse os amigos, compañeiros, xente que ao mellor non ven tan a menudo. Como en anos anteriores, celebrarase no Pabillón de Venecia e contará cun menú servido polo restaurante Chicolino, así como animación musical e outras sorpresas. A parte da comida, imos ter tamén unha actuación musical, como todos os anos, ainda non está de todo confirmada, pero sabemos que vai haber unha actuación e tamén é previsible que haxa un sorteo. O prezo do prato é de 15 euros. A chega do Concello das empresas patrocinadoras fai posible ofertar a prezos populares un menú composto de 2 mariscos, peixe, carne e postre. E, por suposto, a todas as empresas colaboradoras que siguen sendo pois importantes e fai que podamos manter o precio de 15 euros cando realmente o prato é bastante máis caro, non? Realmente, o financiamento se produce un tercio prácticamente entre as empresas, as persoas comensais e o Concello. E cada ano avanzamos un pouco na transparencia e na xestión deste evento. Este ano é a primeira vez que se vai a pagar exactamente por comensal. O ano pasado foi unha licitación polo conxunto da comida. Os interesados en adquirir a súa entrada tan só teñen que pasar pola Casa do Concello e presentar o DNI. Falamos agora de gastronomía. Mancomunidade de Municipios Arousa Norte porá en marcha por cuarto ano consecutivo o concurso Máis que Tapas. A iniciativa botará a andar este vindeiro xoves 22 de novembro e prolongarase ata o 9 de decembro. O prezo da tapa será de 2,5 euros. Despois serán os consumidores os que coa súa valoración outorguen os premios a través dunha papeleta que lles facilitará o propio establecemento. Os premios estarán dotados con 500, 300 e 200 euros respectivamente e os consumidores entrarán nun sorteo de 2 ceas a escoller nun establecemento de toda a comarca. Como novidade, nesta edición estarán a música, xa que verá pasarrúas de música tradicional que percorrerán os establecementos que participen no concurso e que contribuirán a amenizar a xornada.
Xuíces e fiscais dos partidos xudiciais de Cambados e Vilagarcía sumáronse á folga convocada onte por 7 asociacións da magistratura. Con esta acción reclaman un poder xudicial sen ataduras políticas, así como máis medios para a xustiza. O paro provocou a suspensión de xuizos e declaracións en ambos xulgados. A Asociación de Floristas do Barbanza e o Concello de Boiro organizan un curso de decoración navideña para profesionais. Será os días 26, 27 e 28 deste mes na sala de exposicións do Mercado Municipal. Ademais da realización de centros, apliques ou guirnaldas, procederase a elaboración de escaparates e unha mesa navideña. Estará impartido polo recoñecido florista Quique León. A Mancomunidade do Salnés volverá a contar cun dos plans integrados de emprego da Consellería de Economía. Beneficiaránse 100 persoas desempregadas dos municipios da comarca. O obxectivo é mellorar a súa formación para buscar traballo ou diversificar as súas aptitudes profesionais. O investimento previsto é de 250.000 euros. A Banda Municipal de Música de Boiro arranca a nova tempada cun concerto lírico en homenaxe á patroa dos músicos, Santa Icía. Será este sábado na Igrexa Parroquial de Santa Baia, a partir das 8:30. A actuación organizada pola Banda de Música e o Concello de Boiro contará coa colaboración especial da soprano Esperanza Mara. Pausa para publicidade e contamos esas noticias da cidade de Pontevedra.